Bueno, onte empezamos os traballos de excavación aquí na fosa do cemiterio de Selanova. Estamos o equipo de arqueólogos formado por 5 persoas. Estou eu, está Diego, está Sergio, está Marco e está Oria. Entón, durante estes días o que imos facer é neste espacio que estaba dedicado a xardín e no que os indicios apuntan, grazas aos estudos previos que fixeron outros tantos compañeiros do equipo de Instagra, apuntan a que aquí poden estar as persoas que buscamos. Entón, o que faremos nos próximos días será ir excavando con metodoloxía arqueolóxica, retirando cada un dos depósitos que vayamos identificando, esperando ver ese enterramento e poder exhumar os restos. Como se pode ver, fundamentalmente o que retiramos de momento foi as capas máis superficiais. Isto estaba dedicado a xardín, de feito parte e continúa máis ou menos como estaba este cacho. Entón o que fixemos primeiro foi retirar a vegetación, conservar aquela que poidemos para despois restituir o espacio e deixalo tal e como o atopamos. E entón o que fixemos foi, efectivamente, retirar a vegetación máis as capas máis superiores, que, no que vamos atopando é un batiburrillo de materiais e de lixo e escombro que, forma parte un pouco do día a día do cementerio, non? Para cando pensades, calculades que podes estar, se hai restos, sobre os restos? É difícil de saber, porque non sabemos que están máis ou menos neste espacio, pero non sabemos a que profundidade están, nin cal é a potencia que ten o terreo, é dicir, a distancia que temos dende onde estamos nós ata o substrato natural. Entón, é difícil calcular máis ou menos canto nos pode faltar e canto non. Supoñemos, ademais, por outras intervencións que se levaron a cabo no entorno, que máis alá do 1,5 metros non deberamos chegar, pero ata que o vexamos é difícil calcular. Ao final tamén son cousas que atopamos no noso día a día no traballo, non é nada ao que non estemos máis ou menos acostumados, non? Por un lado, o cementerio efectivamente ten unhas características propias e tamén é parte da súa beleza, non? Entón, nós tamén o que pretendemos no noso día a día tampouco, por un lado, nin obstaculizar a vida do cementerio e as persoas que fan uso dele e que veñen aquí visitar os seus seres queridos, nin, por suposto, afectar a ninguna das estruturas. Entón, témonos que limitar a traballar con medios manuais nesta zona e non podemos dispoñer de outros medios, non? Ademais, a xestión das terras que quitamos tamén é un pouco dificultosa porque non hai espazo alrededor para depositalas, estamos trasladando fora do cementerio, que ao final tamén ralentiza un pouco os traballos, pero non nada que haxa que destacar tampouco. E por outro lado, as condicións meteorolóxicas tamén son basicamente parte do noso traballo. Estamos a finais de ano prácticamente, que chova non é nada raro, pero onte estuvo bo día, mañá tamén parece que vai estar bo día, así que dentro do malo, seguramente podamos traballar con comodidade. Unha última cuestión que está preguntando moita xente: pódese visitar? Por suposto, nós en prácticamente todos os traballos, se veríame decir que todos os traballos que levamos a cabo están abertos a quen os poida ver, e máis en concreto este, non? A todos os niveis, que por de entrada estamos nun espacio público, entón todas as persoas que o desexen poden vir aquí. Estamos levando a cabo unha intervención que considero que é de interés público tamén, porque o que estamos facendo aquí é restituir a memoria e restituir recuperar unhas vítimas que foron asasinadas e devolverlle os corpos ás súas familias no caso de que as localicemos. E por outro lado, non o hai que olvidar, nós non estamos aquí por vontade propia, aínda que o facemos con gusto, pero estamos aquí porque hai un convenio que se o establece, hai un convenio impulsado dende o Goberno Central, dende o Estado español. Entón, estánse facendo unha intervención promovida polo Estado con fondos públicos, por tanto, está a disposición de quen queira interesarse o que aquí hai.